Se participas nunha batida de xabaril nunha zona de osos, debes ter en conta algunhas recomendacións, especialmente unha. Nunca dispares a un obxecto en movimento na matugueira. Nunca. É moi doado confundir un oso cun xabaril cando pasan por zona de matugueira sen deixarse ver por completo. Non tires ata que o animal saia a un claro e o teñas identificado con certeza. Se disparas a un bulto sen identificar, corres o risco de ferir non só a osos e outros animais, senón tamén a persoas. Disparar a algo que non se pode ver ou identificar con seguridade é o erro máis grave para un cazador. Dese xeito é como se producen a maioría dos accidentes de caza. E lembra que disparar a un oso pode levar a graves consecuencias penais. Se durante a caza se avista algún oso, debes avisar de inmediato pola emisora ao resto dos compañeiros e seguir, no seu caso, as indicacións do responsable da caza. Se un oso fuxindo do ruído e dos cans ven na nosa dirección, non debemos esperar a que se achegue para gravalo co móvil ou facernos unha selfie, porque o oso pode interpretar a presenza moi próxima do cazador como unha ameaza e reaccionar de forma agresiva. Tampouco é boa idea disparar ao aire, berrar ou facer xestos agresivos. É importante lembrar que un oso pode ser perigoso se se sente ameazado. Sempre que un oso se achegue á nosa posición, debemos deixarnos ver e escoitar a suficiente distancia sen facer espaventos nin actuar bruscamente para que o oso nos identifique e poida cambiar de dirección. Tampouco debemos cortarlle o camiño nin bloquear as súas posibles vías de escape. Como resultado do cambio climático, algúns osos non hibernan ou acurtan o seu período de hibernación. Ten isto en conta cando caces no inverno. A caza está profundamente arraigada nas montañas do oso. Seguindo estas recomendacións e respectando a normativa de caza nas zonas de osos, estamos seguros de que a actividade cinexética é compatible coa presenza e conservación do oso pardo. Cuenta con la contribución financiera del Programa LIFE de la Unión Europea.